días. ¿Qué tal? Buenos días, ¿Qué tal? Manuel. ¿Listo café? Gracias. Para nós é un restaurante moi especial. Primeiro porque é noso, de Beatriz e meu, e despois porque está ubicado nunha antigua estación de ferrocarril. El Xardín ten a propia vía do tren que está a 5 metros, onde pasan os trens. Xa é o segundo ano que temos unha estrela Michelin. Empezamos máis ou menos ás 10 da mañá, chegar, encender a cociña, esperar a que chegue mercancía, hasta unha, que é a hora que nos temos para sentarnos a comer, de 1 a 1:30. O Praza de Lugo porque é o sitio máis fantástico que hai na cidade para mercar. Chegas ali e te morres de envexa de ver todo aquilo. Me cobras os cafés? O que máis vendemos é peixe. É un restaurante que a clientela identificou con produtos do mar, no garaxe, sí. Sí. Pero as cigalas podemos, ¿no? Sí, pero a mí no, ¿eh? ¿Pero cómo está a cigala? A cigala 60. Calamares que hai. Me suena un cara. No, eu son cociñeiro. Pode vender un pouco? Lle vendo tudiño, meu neno. A 6. Quantos te pongo, meu neno? Póñeme un kilo. Isto sí que é cociña rica. A ver, meu neno. 6. Vais a facer unha empanada. E jurelo. Ten moita espiña para facer empanada, non? Non vamos a quitar a espiña toda. Como dicimos os gallegos, comida de chinos, non? Traballo de chinos. Traballo de chinos, sí. Traballo de chinos. Moitas gracias. A vosotros. Hai que andar a modiño porque rompe, sabes? Mira, 3,20. Esta como está? Está 40. Me pode dar medio kilo? Canto é? 20 euros. Caritica. Hasta logo, vos baixar por o ascensor. Fai frío, Veña, vamos, adiante. Buenos días, Bea. Donde temos a cociña, un pequeno almacén e os baños, era a antigua cantina. Despois, ao final, aquela porta era un antigo almacén. Ves a todo o mundo que, cando pasa o tren, que xira a cabeza, salvo un de pasacheiros, e o Expreso de Barcelona e o Talgo tamén. E vamos á cociña. E vos presento a Beatriz. Vea quen é. Sí, muy bien. Soy de Ardán, pero media de huevo. A ver se sabes onde son as cigalas. De Marín. É unha cociña pequena, pero é moi cómoda para traballar. Todo a gas, sí. Una vez nos quedamos sin gas, ¿verdad, Juan? Bueno, eso tampouco hai que contalo, non? Porque me pasou a min. Terminei de dar o servicio con un camping gas. O importante foi que ninguén se dos conta, non? Que vea máis eu somos diferentes. Eu son máis tranquilo e era máis blum. Parada aberta este verán. Ten unha masa frita, faise como a zarangallada, pero non é a tradicional de todo, sino que só leva cebola, tomate, allo e laurel, con sardiña, que é o que sempre solemos ter. Tamén pode ser con xurelo, con xarda. Podes así un poquinho debaixo da cabeza e vas ao arras da espiña, con piña a pouco, e sempre con moito cuidado, porque senón podes cortar a man. De pequena xa me gustaba, sempre estaba fedellando na cociña. Meu avó di que por causa dele, porque ele foi cociñeiro na Mile. Veluso comecei a traballar no Centoleira, no Bran, aquilo era un no parar tamén, Nunca mirara tanto marisco. Teño que pasar o dedo e que non lle quede ninguna. Se queres facer algo diferente, pois facelo ben. Temos aí peixe, non? Sempre tratándoos con cuidado, porque senón estropeanse moi rápido. Si nos gusta facer cociña creativa, no menú degustación é onde facemos, digamos, a cociña máis personal, pero logo temos a carta, e aí facemos un pouco tamén cociñas, digamos, como máis para todo o mundo, non? Vamos a pelalas para intentar facer unha pequena ensalada coa cigala. Unha proba que vamos a facer. Partimos de ideas comuns e as desenrolamos xunto. Supen que Xoán buscaba un cociñeiro, así nos juntamos. Despois de estar en Santiago, traballando, saindo, pasando ben, bueno, vir pa aquí era como unha desintoxicación. A xente gustalle ver o tren cando está comendo, que pasa o tren, porque moita xente pensa que está aí a vía e que non funciona, que xa non é utilizada. E hai clientes incluso que teñen vido no tren a comer. Chegaremos ás 2:15 no tren de Ferrol, non? A línea que ven de Ferrol. Algún cliente sí que veo. Son puntuales. Eu non pensei que foran tan puntuales os trens por aquí. A verdade é como un escabeche, pero damoslle 2 minutiños no forno, botamos aceite, un poquinho de sal e un poquinho de vinagre. Tamén axudamos a que esta infraestructura se manteña a pé, porque senón pasa como las otras. Están todas abandonadas, todas dichadas de la mano. Está tan fresca. É moi fresca que se lle queda toda a pel. Vamos a facer un salmonete debaixo da cabeza e para atrás.
Carne de vaca, vedes que está moi curada. Calamar prensado, o que pasa que xa empezamos a cortalo, métese nunha terrina, vaise metendo todos os calamares limpos, só as vainas, prensanse, consélanse e logo córtalo. Nos ahora nun ratiño comemos. Este é o comedor principal. Os vagos levaban así as mesas pegadas ao ventanal, incluso con un estilo de lámpara así, non? Mira. Este é outro comedor completamente diferente. A ver, a estrela Michelin, se algún cociñeiro di que non a quere, é mentira. É un recoñecemento tan raro que dancho sin saber por qué, e quitancho tamén sin saber por qué. Eu chorei tanto, perdida en Lugo, en Orense, cando supe... Porque ves que todo o que traballache... É un recoñecemento, non sei... Un recoñecemento moi apreciado, sí. Xa me dá... Aquí, por ejemplo, sempre comemos a la una. Comes antes del servicio, comes a la una. Lentejas y unas patatas fritas con chuleta. Hay que comer de todo. Hoy te dejo mi sitio. Hola, Moncho. Que aproveche. Gracias. ¿Y tú vas a empezar o te da vergüenza comer delante de la cámara? Qué rico. Gracias, Moncho. Gracias, Mon. Es empezar a montar ya para cuando empiecen a llegar los clientes. Hacemos un trozo de carne, la metemos en sal ya. Bueno, ahora que lleguen los clientes. Hola, ¿queréis pasar ya? Sentáis aquí en la 12, ¿os parece? Sí. Carlos. María. Está Juan preparando la ensalada, luego irá una empanada abierta de jurel, el salmonete y la carne. Lucy, voy a lavar la carne. Carne marcadas por abajo y las acaba en el horno. Aperitivo para dos degustación. Ahora, durante el servicio sí que se está, cada uno está concentrado. Este aperitivo. Una crema de puerros, la acompañamos con salmón marinado y un toque de humo. El aperitivo lo voy a sacar yo, un provecho. Gracias. Está poniendo el membrillo de manzana, un membrillo feito pola súa nai, a señora Dina. O prato é a cigala, leva unha vinagreta de froitas, leva mazán verde, froita da paixón. Vinagreta de frutas para contrastar un pouco el dulce del marmelo. O proveito. Isto é un aceite de aceituna negra. Esta é unha versión da empanada que decíamos que íbamos a facer. A masa de pan frita, a pequena zarangallada de... como recheo da empanada clásico. E agora lle poñemos os xurelos. Tío señora do mercado que era traballo de chinos, non? Sacalle as espiñas ao xurelo. Sal, aceite de cebollina. Vedes que é un plato moi sinxelo. Como vedes, somos un equipo super coordinado. Empanada abierta de xurelo, aceituna negra, o calamar xunto coa seta, a famiguiola. Ahora acompañámolo o salmonete marcado solo por un lado. Este é unha espuma de allo tostado, brotes frescos e unhas ariñas de sal. Con este prato despídome xa de vos. Como nai nova que son, teño que ir correndo xunto ao rapaz que o teño na casa da sogra. Levo yo xa salmonete con allo tostado, calamar e seta. Bueno, chicos, espera por mí. Bueno, me voy a buscar a Brandito. Venga, mañana. Se nos van a quemar los clientes. Carne de vaca, carne vermella do país, pouco feita. E xudías verdes con sésamo, o último prato, sí. Vamos a acompañar unha salsiña de pimentón, en ese pequeno toque. O que lles estou deixando por aquí é unha carne roxa vermella galega. La estación es un gusto desde que entras. Es el ambiente, la gente, es vital. Yo creo que ese es el primer plato, el recibimiento. Después viene todo lo demás. Ahora lle pondremos un postre, non? Para rematar a xornada. É unha milfollas feita sobre hojaldre de chocolate, leva unha crema de naranxa e o helado é de chocolate e leite. Hasta luego, Juan. Chao. Bueno. Que pasa na estación de silencio? Nada, que charlamos entre nós, falamos de como foi todo, que tal o fixemos, despois cada unha a súa casiña, a disfrutar da súa vida familiar.